A Aula CEMIT de Ribeira vivirá un Nadal tecnolóxico. Impartiránse 4 cursos pensados para adultos e tamén para a rapazada do municipio. O Concello de Ribeira e, máis concretamente, a súa Aula CEMIT contarán cunha variada programación informática que se desenvolverá ao longo do vindeiro mes de decembro, propostas organizadas pola Concellería de Innovación e Novas Tecnoloxías. Que levarán unha temática acorde ás fechas navideñas e dispoñeremos de 4 cursos. 2 serán impartidos por cibervoluntarios, o primeiro deles, como poden ver, do 9 ao 12 de decembro, de 9:30 a 12:30, serán os días do 9 ao 12 e será para proteger o teu mundo digital, no cual se impartirá eso, que para que a xente prevea as compras e que para que a xente sepa como estar seguro ante calqueira estafa ou calqueira perigo que poda haber nas redes. A seguinte formación tamén será impartida por cibervoluntarios e versará sobre a creación de contido con intelixencia artificial. Será do 15 ao 18 de decembro, no mesmo horario, de 9:30 a 12:30, e aquí xa se meterán as novas tecnoloxías que xa cada día a inteligencia artificial é máis utilizada para un montón de cousas, como modificar imaxes, retocar textos ou facer un montón de cousas que cada día vai avanzando a pasos axiantados, queremos que as nosas persoas e as nosas, tanto maiores como cativos, pois vayan da man da tecnoloxía. A rapazada centrará tamén os cursos, xa que se busca ofrecerlles alternativas nos días non lectivos nestas datas. Será de nenos de 7 a 9 anos e serán os días 22, 23, 29 e 30 de decembro e o 2 de xaneiro para rematar, porque un é festivo, entón decidimos rematalo o día 2. Será en horario de 9:30 a 11 da mañán. Os nenos meteránse no mundo da maxia tecnolóxica, xogando de maneira creativa, terán Nadal con Canva para facer postais, drones, escape rooms tecnolóxicos, detectives, digitais e outras cuestións que irán xurxindo según o profesor ou a profesora, neste caso a profesora, pois vaya vendo como os nenos evolucionan. Haberá tamén unha actividade interxeracional coa que se busca establecer un diálogo entre pasado e presente. Tanto os maiores podan expresar de como era a súa Navidade cando eran cativos e os cativos como viven agora co mundo tecnolóxico as Navidades. Entón aí faremos un curso no cual chamaremoslle Barallando entre xeracións. Serán nenos entre 10 e 14 anos e maiores de 55 anos, nos cuales se farán parexas e cada parella fará unha baralla según as cartas que se vayan creando, como por exemplo, que había enriba da mesa, que hai enriba da mesa no teu Nadal. A xente maior terá que dicir o que había nos anos cando eles eran cativos e o que os nenos teñen agora encima da mesa cando chegan a tanto comida, como tecnoloxía, como luces, como todo. Entón, con eso, a súa creatividade co Canva e con varios programas máis, pois farán un xogo de barallas. E os membros do equipo gañador recibirán como premio unha copia impresa e plastificada da súa baralla. A Aula CEMIT comezará a fondar en ciberseguridade cun taller que se desenvolverá o 21 de novembro, dende as 12 da mañá ata 1:30 da tarde. As persoas que queiran participar en todas estas actividades gratuitas deberán inscribirse chamando ao 981 876043 ou mandando un correo a cemit.ribeira@xunta.gal.